Ola, son Moncho Cuiña, director general de IGAR bueno, o responsable do departamento comercial. Estamos aquí na obra de Maxi Deza, o reto máis grande que fixen hasta a fecha. Comezos desta obra foron un pouco complicados porque a empresa estaba recién nacida, con algún proxecto xa realizado de moitísimo menos calibre. Hai un antes e un despois en IGAR e na miña vida, tanto a nivel laboral como personal, despois de que esta familia depositara a confianza en min e no equipo que montei. O meu nome é Óscar Míguez, son o xerente da empresa Maxi Deza, o que foi este proxecto da construción desta nave de Maxi Deza Lalín. Foi un proxecto que comezou fai máis ou menos agora 3 anos. Decidimos construir 5.000 metros en 2 plantas, é unha zona exterior preparada, cementada. Unha vez arrancado o proxecto e tendo as ideas claras, pois empezamos a pensar quen vai a facer a obra. Desde un primeiro momento tiñámoslo bastante claro e había alguén en mente que sabíamos que podría ser a persona que sacara adiante este proxecto. Esa empresa era IGAR Construcciones, ao frente sempre Moncho e Manolo. Sempre contando ca súa axuda en cada momento. Chegamos a un acordo e marcamos unha fecha de construcción da nave de 12 meses. Para min, sinceramente, ya marcaba eles, pero había imposible. Meterlle unha obra deste calibre a unha empresa recién nacida, pois, vulgarmente falando, ninguén daba un duro por nós. Pero ao final, pois, cas súas complicacións como tuveron todas as obras, co gran equipo que montei, que sin eles non sería posible, fomos solucionando e solventando as problemáticas que empezaron a haber, porque tamén foi unha obra de moitos cambios. O meu nome é Maximino Míguez Salgado e fundei esta empresa chamada Maxi Deza. Maxi Deza empezou a crecer e nese momento foi cando empecé que tiña que incorporar o meu fillo. El tiña a tecnología e eu tiña a práctica, entón entre os dous fixamos un tándem maravilloso. O crecimiento foi tan brutal, que hoxe síntome moi orgulloso de haber fundado unha empresa chamada Maxi Deza e de ter un fillo que tuvera a capacidade de subila tan alto. Non é fácil hoxe subir alto unha empresa. Eu, desde fora, porque estou fora, vexo a Maxi Deza como unha gran empresa e vexo-a con un futuro moi certo. Ao final logramos sacar este proxectazo adiante, gracias tamén ao bo facer e ao bo deixarnos facer de Óscar e da familia e todo o seu equipo, porque foi para min a mellor experiencia da miña vida e estarei eternamente agradecido. Comezamos a obra e, lóxicamente, cumpriron os prazos moi sobradamente. A obra se realizou en tempo e forma, todos os detalles super cuidados, tiraron de min moi pouquiño, é dicir, moi autosuficientes. Cando me din conta, esa obra estaba terminada. Pasado ano, obra feita e traballo moi ben feito. Son grandes profesionais, todo o equipo super preparado, un encargado que se chama César, que estivo día e noite, sábados e domingos, traballando por e para esta obra. Todo o que podo dicir son cousas boas deles. Aquí dá a casualidade de que é o maior reto tanto para eles como para nós. Unha maravilla, verdad?
Para min é o mellor escaparate no sentido de que executamos un proxecto digno de ver e, sobre todo, o máis importante é que a propiedade está contenta co que se fixo aquí e nós, pois, encantados e agradecidos eternamente. Pero a maior é eso, os clientes que entran aquí pois, son potencialmente interesantes porque son xente do sector da ganadería, que nos facemos granxas, xente do sector industrial. Entón, mellor escaparate que este non había, porque vexo moito futuro nesto. O resultado final para min é tan bo que nunca o pensei. Superou as miñas expectativas por completo. Eu, cando me propoño unha cousa que depende de min, suelo sempre conseguila con sangre, sudor e lágrimas como a que soltei o día que firmei a obra. A miña muller sabe o que pasei o que loitei por esta obra, que che vou dicir do resultado, non podería estar máis orgulloso de min e de todo o meu equipo. Silence breaks beneath the bay.